No lugar de Pena de Mouros, no concello lugués de Taboada, aínda non saben como van rescatar 12 vacas que caeron en unha zona de moi difícil acceso durante unha espantada. Andrea Otero mesmo se fala dun helicóptero. Si, efectivamente, o que sabemos a esta hora é que unha desas vacas xa foi rescatada hoxe por aquí pola auga, polo pantalán, outra grazas a que os veciños estiveron facendo moitos esforzos para facer camiño por esta ladeira. Lembramos que son máis de 10 vacas as que caeron por esta ladeira que é de moi difícil acceso, algunhas mesmo faleceron por ese forte impacto e están aquí algunhas desas vacas mortas. Como dicimos, un operativo moi complicado pola orografía do terreo no que participaron Sanidade Animal, Protección Civil, tamén, como dicimos, os veciños da zona que, grazas a tirar con forza desas cordas, puideron sacar hoxe unha desas vacas. Aínda non se sabe que o que puido pasar, por que puideron caer por aquí, pero as primeiras pesquisas do seu dono, de Antonio, que comentaba, podría ser tal vez que aparecese un animal na zona na que estaban que lles dese un susto.